Eu creo que o importante desto é que nos mentalicemos non só da situación que estamos a vivir no presente. Efectivamente, aquí, froito da crisis económica, estánse a promover todo un conxunto de políticas de recorte de dereitos, de precarización das condicións de vida e das condicións laborais, intentando desmontar todo un modelo de organización a nivel do ámbito laboral e mesmo de dereitos no ámbito social. Pero penso que temos que ver con unha perspectiva de futuro no sentido de que non estamos nunha situación coxuntural, é dicir, por moito que pretendan convencernos de que isto é cuestión de pouco tempo, que estamos pasando por unha crisis económica, polo tanto que hai que exixir grandes sacrificios á poboación, non àqueles que provocaron a crisis económica, sino aos que estamos sendo víctimas. Eu creo que iso non é certo, isto vai moito máis alá, é dicir, non hai máis que ver como todas as políticas que se están a facer son políticas que non só non están axudando a que saíamos da crisis, sino que nos están metendo cada vez máis nunha situación de recesión e nunca lexión sin saída, non? Entón, aquí é evidente que por parte do capital o que se está aproveitando a situación para afondar moito máis no modelo neoliberal e, sobre todo, para provocar un debilitamento moi importante en todo o que son as organizacións sociais, de forma generalizada e moi especialmente en todo o que é o movimento sindical, cunha finalidade moi clara, é dicir, se isto fose unha cousa coxuntural non estarían excesivamente preocupados por eso. É evidente que eles saben que isto non é unha cousa coxuntural, que están intentando cambiar o modelo, que están non tanto cambiar o modelo, sino afondar moito máis neste modelo de capitalismo neoliberal, e para iso necesitan debilitarnos a todas aquelas organizacións sociais que temos capacidade de resposta a isto, que podemos aglutinar a xente e que podemos, polo tanto, plantexar alternativas a toda esta situación e que, ademais, levámolas plantexando desde o inicio. Nos estamos convencidos de que aquí temos que trasladarlle a opinión pública, a maioría da sociedade, a idea de que dentro do que é este modelo económico isto non ten saída, é dicir, isto para o que é a maioría social isto non ten saída e, polo tanto, aquí temos que ir a unha grandes movilizacións sociais que leven a que realmente non só paralizar este tipo de políticas, senón a tomar conciencia de que é preciso ir hacia modelos económicos e sociais moito máis xustos, moito máis solidarios en función dos intereses da maioría, cousa que este modelo económico no que estamos, deslogo, iso non o garante. E vemos, ademais, que camiñamos, antes o comentaban os compañeros e así, hacia modelos incluso, desde o punto de vista democrático, moito menos respetuosos co que son os dereitos da maioría. É dicir, non só xa chegamos a situacións de que as políticas económicas e sociais non están dirixidas por aquelas institucións que son elixidas democráticamente polo que é o povo a través do voto. Podemos cuestionar se o modelo de eleccións que hai é o máis adecuado ou non, se todo o mundo ten as mesmas posibilidades para participar nesas campañas, pero é evidente que esas institucións que se elixen a través deses votos por parte da cidadanía tampouco ao final son as que gobernan e marcan as políticas económicas. As políticas económicas veñen cada vez máis fixadas por institucións de carácter internacional que funcionan totalmente ao marxen do que son os propios parlamentos. Despois, a maiores, hai partidos que teñen responsabilidade en todo iso porque si se encargan de aplicarla nos seus respectivos países, polo tanto, non podemos quitarlle responsabilidade, pero desde o punto de vista xa democrático formal, incluso xa cada vez máis son institucións que funcionan ao marxen da cidadanía os que toman as decisións. Polo tanto, é dicir, eu creo que é algo que nos tiñamos que replantexar todo o mundo que tipo de modelo de sociedades estamos construindo, non? Profundamente antidemocráticas, dirixidas por aquelas institucións que están claramente ao servicio do poder do capital financiero e onde a cidadanía cada vez pinta menos, non? E, pois, dentro desta concepción, pois, lóxicamente, isto ten que ir acompañado de políticas tamén represivas, onde cada vez as liberdades públicas van ser máis restringidas, para impedir que aqueles que seguimos entendendo que isto non é a saída e que hai que dar outro tipo de alternativas e ir hacia outros modelos de sociedade, pois intentar impedir que teñamos esa capacidade de resposta. Bueno, eu creo que esta é a realidade que temos diante, unha realidade, eu creo, de cara ao futuro, pois tremendamente preocupante desde o punto de vista dos intereses das clases traballadoras,
e, polo tanto, compre organizarse para cada vez dar unha resposta máis amplia e contundente posible a estas políticas tan antisociais. Un pouco o que pretendemos que a creación desta plataforma é, bueno, aglutinar o maior número de forzas posibles. Sabemos que aquí, na medida en que isto vai a ser un abano moi amplio de organizacións, pois podemos ter intereses e visións distintas á hora de afrontar todo isto, é certo. Ora, pretendemos poñernos de acordo nun mínimo común que nos permita eso, dar unha contestación social o máis posible, máis masiva posible, estas políticas tan antisociais, non? A nosa intención inicialmente era promover esta plataforma e facela con carácter aberto e despois deixar que aquí todo o mundo, lóxicamente, poidades opinar sobre cal debe ser o funcionamento, como podemos facer todo isto, mesmo manifesto tamén que faigades as aportacións que consideredes oportunas. E a partir de aí, bueno, teremos que establecer pois uns mecanismos mínimos de como vai funcionar isto, porque claro, cando somos tantas as organizacións implicadas, algún sistema, alguna fórmula temos que buscar que nos sirva a todos e a todas, non? Decirvos o que pretendemos con esta convocatoria. Pretendemos que sexa unha convocatoria aberta, que facemos as tres organizacións sindicais aquí presente, pondo en valor o que nos une e deixando a un lado, lóxicamente, as nosas lexítimas diferenzas. O obxectivo que pretendemos pois, é tratar de establecer ámbitos de resposta común ás imposicións dos recortes dos gobernos, que logren, pois, por decirlo de alguma maneira, pois, ter unha certa simetría co tremendo impacto que está tendo sobre o conxunto da poboación e sobre todo os sectores e ámbitos da sociedade. A crisis, o sabemos, abarca aspectos máis que os puramente económicos. Seus efectos, con profundos recortes sobre os direitos sociais e laborais, pois poñen en cuestión as bases do noso incipente estado do benestar, en que se basaba a nosa sociedade dende a chegada da democracia. Aspectos esenciais da sociedade, como o marco de relacións laborais, basado nos direitos laborais e na negociación colectiva, pois foron dinamitados pola propia reforma laboral. A vez que os recortes pois, están afectando a temas básicos da nosa realidade social, como son a sanidade, a educación pública, os servicios sociais, a protección social, a cooperación, etc., etc., etc. A política dos nosos gobernos só entende de recortes de direitos sociais e laborais, o que nos está levando a máis recesión, a depresión e a máis desempreo. Unha política moi errónea, moi inxusta, que continúa cos orzamentos xerais do Estado deste ano, que sigue cargando contra a maioría social, contra todos, nun reparte os sacrificios, e sigue inyectando diñeiro público á banca, mentras que vemos como se recorta o sector público, as prestacións por desempleo, a educación, a sanidade, os servicios sociais, a dependencia, o investimento. Unha política que non entende de estímulos nin dunha repartición equitativa da carga fiscal e que está facendo recaer a maior parte do esforzo nas familias, que estamos vendo como apenas poden chegar a final de mes. Ademais, os gobernos nos están furtando o dereito da información e deixan en papel mollado os seus compromisos de transparencia. Estános a tutelar como se fósemos menores e utilizan o caso do Estado pois unha maioría absoluta, o goberno que conquistou cun programa electoral que decía xusto contrario do que se está a facer. En definitiva, por si non fora pouco isto, inda por riba intentan criminalizar todas as protestas sociais e a todos os que estamos expresando o noso descontento na rúa. Por tanto, os damnificados destas políticas entendemos nós que somos todos, somos a práctica totalidade da poboación, salvo unha minoría moi, moi poderosa dende o punto de vista económico e social. Por iso entendemos desde as tres organizacións que estamos aquí que o ámbito de resposta pois, que ten que ser compartido pola maioría da sociedade e das organizacións sindicais e sociais que a representan. Neste senso, o que nos gustaría nos é aglutinar todos os esforzos para combatir estas políticas
e lograr conquerir un ámbito de resposta transversal, no que podían participar todas aquelas organizacións que se sintan como a nós perxudicados polas políticas actuais e que quieran compartir connosco a definición das alternativas. As tres organizacións elaboramos un manifesto base que nos gustaría que suscribirades e que fiades aportacións que considerades oportunas. A idea, remato aquí xa, para darlle a palabra aos compañeros, sería facelo público o vindeiro día 18 de outubro. Con eso, vos dou a palabra. Bueno, pues, bons días a todos e a todas. Gracias pola vosa asistencia. Espero que tamén participación e compromiso. E gracias por atender a esta chamada. Nos parece importante. As organizacións sindicais temos removido e superado obstáculos, asumido e desenvolvido desde fai xa algún tempo a nosa vontade de traballar en común, de poñer en valor aquilo que nos une, que é infinitamente máis que o que nos separa, en definitiva, de poñernos de acordo para facer unha aposta común pola unidade sindical, pero eso acompañamos, ademais, dun proceso longo xa, intenso, de mobilizacións que vimos desenvolvendo de xeito sostido e permanente dende fai xa bastantes meses, proceso de mobilización encamiñado a deter esta auténtica locura para impedir que o que se está perpetrando contra o conxunto da cidadanía, contra a maioría social deste país, para parar este auténtico saqueo, atraco social que se está desenvolvendo. Non se trata aquí de entrar en profundidade no análise da situación, que eu creo que nas líneas xerais todos e todas compartimos, pero en todo caso sí nos efectos que estas políticas están a afectar ao conxunto da cidadanía. Non é, polo tanto, non son, polo tanto, un conxunto de políticas e de medidas que afectan ao mundo laboral, que afectan aos traballadores e traballadoras, sino que están afectando xa ao conxunto da cidadanía, están afectando xa a maioría social deste país. Por poñer un dato, os efectos negativos que van a ter os orzamentos xerais do Estado que acaban de anunciar a semana pasada en Galicia supón, e vai a supoñer na práctica, un recorte de perto de 1.500 millóns de euros que vai afectar prácticamente ao 99% da poboación Galicia, e vai afectar os nosos servicios públicos, vai afectar a nosa sanidade, vai afectar a nosa educación, vai afectar as infraestructuras, vai afectar, en definitiva, a calidade de vida do conxunto da ciudadanía. Polo tanto, non é que tamén un solo un problema laboral que afecte aos traballadores e as traballadoras, senón que afecta ao conxunto da ciudadanía e tamén os traballadores e traballadoras na súa doble vertiente. Os traballadores e traballadoras non deixan de ser traballadores cando deixan o posto de traballo, siguen sendo traballadores, son ciudadanos que tamén lles afecta a política e sobre todo as políticas sociais, iso que chamamos o salario indirecto. Recortes laborais, recortes sociais, o desmantelamento dos nosos servicios públicos. Vimos plantexando que este goberno non fai política, non son tal ou cual medida de carácter económico e de carácter social, están facendo ideoloxía, neoliberalismo de catón, puro e duro. Están dando a volta como un calcetín a esta sociedade e, ademais, parelo, están utilizando unha forma autoritaria de gobernar. Teñen unha maioría aplastante, utilizan o decreto como forma, como criterio para gobernar, obviando, anulando calquer tipo de debate, calquer tipo de consenso que sería sempre necesario nunha coyuntura como esta, se me antoxa que casi vital, ¿no? O sucedido a última semana, o fin de semana, en Galicia pon tamén en evidencia o tono autoritario, antidemocrático deste goberno, o intento de evitar as manifestacións nas provincias de Ourense e na provincia de Pontevedra, utilizando o goberno civil e as xuntas electorais para cercenar un dereito básico fundamental na nosa democracia, como é o dereito de reunión, o dereito de manifestación, pois como se están utilizando as institucións do Estado para cercenar, para intentar limitar, para acalar a protesta, a indignación que produce no conxunto da cidadanía as políticas que están desenvolvendo. Os intentos por parte da delegada do goberno en Madrid e voces, distintas voces do goberno, de regular o dereito de manifestación, van tamén o camiño de ir recortando e delimitando as libertades. E por último, como decía o compañero tamén, empeza a ser moi preocupante a pérdida de calidade democrática cando que se intente criminalizar as movilizacións de carácter social de calquera tipo
e obviando e intentando atallar e resolver os problemas que generan ese tipo de movilizacións. Nos parece, polo tanto, que necesitamos dar unha resposta de carácter máis amplio que o movimento sindical quere, está disposto e necesita buscar espacios de converxencia e por eso creemos que neste tipo de actos, creemos que esta aposta que facemos, esta proposta que realizamos da creación da posta en marcha do que denominamos ou denominaríamos, se vos parece, Alianza Social Galega, sería establecer un fronte común, donde dende aqueles e aquelas organizacións de carácter social, sindical, etc., que loitamos de maneira decidida, que vimos loitando de maneira decidida contra estas políticas e as súas consecuencias, o fagamos de xeito organizado, o fagamos de xeito estruturado. Unidos teremos máis forza, unidos teremos máis capacidade, unidos seremos capaces de establecer tamén para o conxunto da cidadanía que hai outras políticas, que son absolutamente necesarias, outras políticas necesarias e, ademais, que vayan en favor da maioría social e que corrixan o tremendo desequilibrio que está produciendo esta crisis e que quenes non teñen en absoluto ninguna responsabilidade son os que están pagando as consecuencias de maneira máis abrupta na pérdida de postos de traballo e que se están e se van a seguir produciendo a pérdida de centos de miles de postos de traballo e as expectativas de telo a corto plazo son absolutamente nulas. Temos unha tasa de paro xuvenil absolutamente indecente, pero ademais os que teñen traballo ven moi precarizadas, ven moi diminuídas as súas condicións de traballo. A nosa sanidade, a nosa educación, todo isto está en peligro e creo que necesita unha resposta colectiva. A isto vos convidamos, a isto vos pedimos a vosa colaboración e a vosa participación. Como decía o compañeiro José Antonio, vos plantexamos unha proposta de declaración aberta a vosa participación, as vosas achegas, estamos dispostos a velas e a plantexalas e tamén unha chamada ao traballo en común. Non pretendemos liderar nada, nin capitalear nada, pretendemos ser un instrumento máis colectivo con todos vos que traballe en prol da defensa e en contra da defensa dos intereses da maioría social por unha mellora da calidad de vida de traballo do conxunto da cidadanía e contra as políticas que nos está desenvolvendo tanto o Partido Popular a nivel estatal como en Galicia, que nos levan a ruína social e que levan a miseria este país.